A ver, estamos aquí nas instalacións do Caselas a Gándara, o destrador do San Martín. Hoxe chegabas aquí con 28 puntos, na mitad do partido tiña xa case 29, pero ao final marchades con 28 aí na mitad da táboa. Unha primeira mitade donde o teu equipo sí que xogou ao fútbol, ¿no? Pero na segunda que pasou? Sí, bueno, vamos a ver, nos xogamos normalmente en superficie de erva artificial. Sí, eso tamén sobre un hándicap, ¿no? Para moitos equipos, non estades acostumbrados estamos habituados e parece que non, a diferencia de superficie, máis hoxe ca choiva que había e tal, pois nos costou un poquinho adaptarnos na segunda parte das circunstancias. De feito, baixamos un poquinho o tono físico na segunda metade. Aparte, bueno, temos que ter en conta que o Caselas é un dos candidatos ao ascenso de categoría, é un dos equipos cos que nos contábamos que estuveran aí, e bueno, sabíamos que iba a ser un partido complicado hoxe aquí para nós. Pero sabíades que viña de perder 2 partidos, 6 puntos, último partido da primeira volta, comenzou a segunda volta con Cambados, perdendo tamén. Tiñades pensado picar aquí hoxe e dice, oi, debe dar algo rebote, algo pasa no Caselas que... Vamos a ver, nos podemos picar en calquer lado, en calquer campo. Ti sabes que esta categoría é moi igualada e ao final podes picar en calquer campo, pero sabíamos que iba a ser moi complicado porque eu penso que esta plantilla está confeccionada para o final da temporada conquerir o ascenso de categoría. Entón, bueno, sabíamos que iba a ser un campo moi difícil. Bueno, os teus xogadores, como se lles fala para dicirlles que o ascenso xa casi non se pode acadar? Ao principio de temporada, que iades a ascender, a directiva falou con vos ou xa non? Noso objetivo, acabamos de subir e preparar para vender a temporada uns membros, non? Proxecto de futuro, con xente, como podes comprobar, moi xoven. Temos 5 ou 6 xogadores que acabaron juvenis o ano pasado, xogaron en Liga Nacional de Juvenis, pero bueno, non é o mismo xogar nesa categoría que xogar con xente senior que ten moita experiencia na categoría, e o noso objetivo era librar os 4 últimos postos ou os 5 últimos para o final da temporada pois non ocupar as posicións de descenso, non volver a segunda regional. Segunda xornada da segunda volta, Porriño, Bahía, Caselas, as pensas do partido de hoxe, cal para ti é o equipo ou os equipos que van a estar aí arriba para ascender a preferente ao final da temporada? Vamos a ver, non é porque estemos hoxe aquí nas instalacións do Caselas, pero ali en Vilasoán, no noso campo, co Caselas, para min foi un dos millores equipos que pasou por ali. De feito, ganamos 2-1, pero eu penso que puderon empatar perfectamente o partido, incluso se o ganaba non pasaba absolutamente nada. Para mí é o candidato número 1, co Porriño xa xogamos tamén, pero o Porriño vin un puntiño inferior ao Caselas naquel partido, pero tamén é un candidato pola ventaxa que ten ahora mismo, o ten aí. E o Bahía, para mí ten un equipazo feito con xogadores que veñen de xogar en superior categoría, e iso a experiencia ao final, eu penso que son os 3 candidatos para o final de temporada estar aí e subir de categoría, o teño moi claro. Pois veña, moitas grazas pola entrevista e sorte para Vindiras.